Buenos días a todos, abrimos la sesión. Entonces, empezamos aprobando acta da sesión anterior hasta o día 18 de junio. Entonces, votamos. ¿Ustedes algo a agregar? A mí me quería decir algo antes de empezar. Diga. Quería pedir un minuto de silencio para Valeriano Martínez, o conselleiro de Facenda, que foi un gran traballador e servidor de Galicia, e que merece que neste acto institucional que o recordemos. É unha grandísima idea, tiñamos nos pensado tamén dar unhas palabras ao final do pleno, pero entonces pois xa nos adelantamos agora, e tamén sentimos moitísimo a desgracia pois, que lle pasou ao prezado conselleiro de Facenda da Xunta de Galicia. Pois guardamos un minuto de silencio. Empezamos, entonces, pois, a aprobación da acta da sesión anterior, pois, do día 18 de xunio. Vale. Votamos? Quería decir algo. Pode dicir algo. Vamos a ver, nesta acta entendo que faltan algunhas cousas, por exemplo, cando se me chama a orden, pois, elúdese por qué, non se pon por qué se me chama a orden, simplemente o menciona, e nesta acta do 18 de xuño, que tamén se me expulsou do pleno, tampouco non aparece o motivo da expulsión, e así me gustaría que fose literalmente como foi. Si se añade isto, non temos problema en votar a favor, e se non, pois, votamos en contra. Por suposto que se añade iso. Vale, pues, votamos todos a favor. Muchas gracias. Entonces temos outra acta do día 4 de agosto, que é importante dicir que houve un problema con Xestiona que dividiu a hora de imprimir e a hora de señal, pero volveu a saber que enviou o mismo día da convocatoria. Recibiu? Non. Non recibiu? E envióselle tamén por correo electrónico. Tampouco recibiu? Non. Nos temos a acta que nos mandou da primeira vez. Secretario, volveu a mandar esa acta? Son dos tres do programa de gestión o mismo día do convocatorio. Pois non recibiu? Non. Bueno, pois, enviará así, entonces, non? Entón, deixámoslo sin votar ou... Sí, claro, porque nós aquí non temos nin a maior parte da información. Efectivamente, bueno. Ben, por dito isto, empezamos con modificación de crédito. A modificación de crédito. Bien, proposta da alcaldía para a resolución plenaria. Conforme o informe de intervención incorporado a este expediente, onde se informa favorablemente das pretensións da alcaldía, así como o certificado de disponibilidade do crédito a nominar. E de conformidade co establecido nos artículos 139.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Rendas Locais, aprobado o Real Decreto Legislativo 2 de 2004, do 5 de marzo do artículo 40.3, do Real Decreto 519/90 do 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 a título 1 de Lei 39/1988 de 28 de diciembre, reguladora
Vimos a propoñer, punto único, aprobar expediente de modificación de créditos número 546/2021 con modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de distinta área de gasto, de acordo ao seguinte detalle. Aplicación complementaria 131.481, 27.000 euros. Podo falar? Vamos a ver, nós a verdade non entendemos moito estas modificacións de crédito, porque fai pouco tempo que vostede aprobou o presuposto e xa vemos que lle faltou previsión para saber onde tiña que gastar e onde non. E claro, por esta falta de previsión, o que vostede se lle ocurre é tapar a súa falta de previsión sacándolle nesta transferencia de crédito, concretamente 27.000 euros ás familias. Saca as familias para meterles a suministros. Quero recordarlle que unha das súas promesas electorales ante notario era darlles 2.500 euros a cada recién nacido que estuveran padronados neste concello, e polo que vexo, usted vai gastar os partos noutras cousas, pero pouco lle importan as familias, senón non lle sacaría estes 27.000, e na seguinte modificación de crédito que vexo que fai outro tanto do mesmo. Nada máis. Nos importan a nosas familias, estamos demostrando día a día. Facemos isto con unha correcta execución do orzamento. Votos a favor? Votos en contra? Siguiente. Expediente número 547/2021, modificación de crédito tamén. Aprobar este expediente de modificación de crédito número 547/2021 con modalidade de transferencia de crédito e aplicacións orzamentarias de a distinta área de gasto, de acordo ao seguinte detalle. Aplicación do orzamento 920 221 482, 16.465,91 euros. ¿Ten algo que decir, señora Seixas? Sí. Diga. Entre a anterior modificación de crédito e esta, son 43.000 euros que estaban destinados no presuposto para as familias e que vostede vai gastar noutra cousa. Para cando os 2.500 euros dos recién nacidos, que estamos xa casi a finalizar o ano, que necesitaría vostede unha ordenanza para poder aprobar eso. Para cando? Vale, non se preocupe por eso, que como somos gobierno, nós decidimos o que facemos. Se algo pensamos son dos máis necesitados, non se preocupe por eso. Quero recordarle que esa proposta é do Partido Anticorrupción e Justicia, que xa máis no Concello de Volada se fixe unha proposta para a natalidade, pero nós se fixemos e desde logo que vamos cumprir cando nós nos parece, porque como somos un gobierno tan democrático, reunimos cada certo tempo por sempre do Partido Anticorrupción e Justicia, entonces decidimos o que facemos. Non se preocupe por eso, que nós sí que miramos para a familia. Votos a favor? Votos en contra? Ben. Volvemos ao mismo. Outra modificación de crédito. Punto único. Aprobar o expediente de modificación de créditos número 548/2021 como modalidade de transparencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de distinta área de gasto, de acordo ao seguinte detalle. Aplicación orzamentaria 227, son 617 euros, 151.227. Ten algo que dicir? Pois aquí pasa outro tanto do mesmo. Por a súa falta de previsión, vai a ter que mover dunha partida a outra. Nada, o de urbanismo, que é de onde saca vostede os cartos, pois que tamén nos preguntamos se deixou de lado o pexón, porque supoñemos que isto do urbanismo iría para empezar a facer algún trámite do pexón, e preguntamos eso, se usted deixou de lado o pexón, porque tanto nesta modificación de crédito como na seguinte vai gastar vostede entre as dúas 24.000 euros. Recorde que o Plan Xeral de Ordenación Municipal empezouse no ano 2000. E despois falaremos deso, que se mal non recordo, ten vostede unha pregunta, non se pregunta no Plan Xeral. Sí. Entón non nos anticipemos cando cheguemos a ese punto, porque xa
xa razonamos o que tiñamos que razonar. Outros a favor? En contra? Outra modificación de crédito de 22.858,54 euros. Aprobar expediente de modificación de créditos número 549-2021 con modalidade de transparencia de créditos entre aplicación reglamentaria de distinta área de gasto. Acordo o siguiente detalle. Aplicación reglamentaria 921, 151, 227. Non, este non teño nada que xa dixen non que... Outros a favor? Outros en contra? Punto número 6. Proposta da Alcaldía ao Pleno. Publicado no decreto 97/2021 o 10 de xunio, polo que se determinan as festas da Comunidade Autónoma de Galicia do calendario laboral por ano 2022. No Diario Oficial de Galicia, de data 7 de xulio de 2021, número 128, procede fixar os días festivos de carácter local, considerando que, conforme ao artigo 46 do Real Decreto 2001-1983 do 28 de xullo sobre a regulación de xornada de traballo, xornadas especiais e descansos ás festas locais, que por tradición sexan propias de cada municipio, determínanse pola autoridade laboral competente. A proposta do Pleno do Concello correspondente. A publicarase no Boletín Oficial da Comunidade Autónoma e, no seu caso, no Boletín Oficial de Provincia. Logo de ver os artículos 21.c da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora da base de régimen local, e 82, 123, 126 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das Entidades Locais, aprobado polo Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, fixar como días festivos de carácter local no Concello de Aguilada para o ano 2022 os seguintes: o 29 e o 30 de xunio. 29 e 30 de xunio serán os días festivos do ano mesmo. Que fino, alcalde. Fino publicidade gratis. Non é publicidade gratis, home, que nós, como somos tan democráticos. Pero logo todo o revuelo que se formou polo 26 de maio. Bueno, pero as cousas, todo ten un caminho, todo ten un cambio. Nós xuntámonos todos, de vez en Buen cuando. que porra. Entende? Non ten que cambiar. 29 e 30. 29 e 30 de xunio. Bueno, pois xa está. Comunicar. Pedro Pablo. Segundo, ainda non terminei. Segundo, comunicar o presente acordo ao órgano competente na materia da Comunidade Autónoma de Galicia para que proceda a súa aprobación e publicidade correspondente. Terceiro, publicar o acordo no portal web. Cuarto, notificar o presente acordo aos interesados con indicación dos recursos que procedan. Ten algo que dicir, señor Seixas? Sí. Diga. A proposta que nos presentou co resto de documentación para o pleno de hoxe era o 26 de maio e o 29 de xulio. Sí, pero cometemos un erro. E agora estamos... A ver, non me podemos, que despois saben as noticias así. Vale. Para cando quedou festivo? Está- 29 e 30. 29... Por que dixamos o 26 de maio, logo, volta pro 26 de maio. 29 e 30. Festivo. Eu estou no meu turno de palabra e Moi creo ben. que poderei dicir o que Sí, por eso, considere. claro. Claro, a nos mandaron o 26 de maio e o 29 de Claro, xulio. pero foi un erro. Agora hai un cambio. Sí. O erro, a verdade é que non o entendo. porque Non está contestado o 29 e o 30. Prefiero o 26 de maio. Eu creo que usted non interrumpín, pero pido yo mismo respeto para mí. Sempre ten. Sí. Bueno, despois deste circo mediático, que por unha vez estou de acordo co concelleiro Óscar, despois de facernos pasar toda a vergonza que nos fixo pasar, vostede tiña moi claro fai uns meses, veu a televisión, viñeron todos os medios de comunicación, despois de avergonzarnos desta maneira fora do noso concello, porque realmente sentimos vergonza fora do noso concello cando nos tratan este tema, ainda por encima, despois de todo o circo que montou e o insulto ao povo da Aguilada, porque facía anos que o 29 e o 30 eran festivos locais e como debe de ser, vostede dixo que o iba a levar a votación popular e nin eso fixo, quería o impoñer unilateralmente, e agora, bueno, pois parece que a presión social sacou a luz a súa cobardía, porque precisamente foi eso, porque vostede tiño moi claro.
Estas cousas deberían habelas pensado, xa que di que se, bueno, pues que se xunta tanto co seu goberno, estas cousas antes de traelas a pleno ou antes de formar o circo mediático que formou, debería de habelas falado co seu equipo e isto houberase evitado, non? Pero bueno, vexo que usted o único que lle interesa é o protagonismo e non, desde logo non pensa para nada en deixarnos quedar mal aos veciños da Godar. Nós estamos de acordo, por suposto, que sea o 29 e o 30, como non pude ser de outra maneira. O 26 de maio, desde logo, non houve ningún día de liberación, porque aquí os veciños votaban cada 4 anos, e eles escollían o representante que lles parecía que iba a ser o mellor para eles. Entón, de día da liberación, nada. Esta proposta era máis propia de cacicada, de etapa franquista, onde, bueno, o señor que estaba aí, o dictador, parecía que, bueno, que o que ele facía era normal, como o 18 de julio, que tamén impuxo porque ganou a batalla. Entón, bueno, céntrese e un pouco de seriedade, se non a quere para vostede, por menos para os veciños da Godala, que non temos por que sufrir esta revolta. Direi o alcance da miña seriedade e da seriedade deste goberno. Votación popular, fixemos lugar os sueldos e a súa delegación do goberno, por se vostede non recorda, era inconstitucional. E falando de franquistas, falando de dictadores, falando de gobiernos autoritarios, quero recordarlle, e vou dicir aquí públicamente, que xente que traballa ahora mesmo neste ayuntamiento quere vir aquí ao pleno, pedir un permiso, e vir aquí dar unhas verbas polo que pasaba antiguamente neste concello. Neste concello, aquí sí que había unha dictadura, e agora hai libertad. E vou dicir un porqué. O día da liberación foi o 26 de maio, por supuesto que sí. Vou dicir un porqué, porque o día da liberación acabouse crearlle porcos ao alcalde que había aquí. Acabouse matarlle os porcos, facerlle a comida e algún empleado do concello meter as tripas no maletero e ir a lavar á súa casa e volverles traer aquí. Acabouse irlle escarochar ao millo ao anterior gobierno os traballadores do concello todas as tardes. Ir meterlle a erva despois de segarlla e despois de fazer os traballos do concello. Iso era o que había neste concello. Criarlle capós, e cando ele chamaba había que matarlle os esplumarios e levarllos abertos. Todo iso quero non dicir aquí os traballadores do concello. É dicir, que non me fale vostede a mí de dictaduras, porque hai máis vida con o gobierno. Agora estamos outro gobierno, entón, despois, a xente parece que se ve moito máis contento. Entonces, que haxa 2 ou 3 que vivían moi ben, se agora non están contentos, pois olles. Para que a dictadura acabou, agora somos libres, como non pode ser de outra maneira. Como non pode ser de outra maneira. Ruego silencio na bancada, por favor. Vale. Seguimos, por favor. Bueno, xa vexo que vostede está co de antes. Eu a mí parece que o que temos que falar é do de agora. Recordando o de antes, xa que vostede dixo que, bueno, pues que iba a facer a auditoría, pois a ver cando a fai, porque iso sí que é realmente importante. O resto que digo vostede, bueno, pola súa boca sale o que sale, porque xa sabemos que pola súa boca sale o que a usted lle dá a gana, e bueno, non temos tampouco por que creer o que di vostede, e bueno, e trae os testigos entonces, a ver quen é o que di que pasaron esas cousas. Pero xe digo que aquí cada 4 anos se votaba, e se estaban tan descontentos, non sei como votaron tantos anos co mismo representante. Desde logo, o anterior representante non nos puxo na vergonza que nos puxo vostede, desde logo. Tería os seus fallos, como temos calquera, pero desde logo era un home respetuoso e era un home que pensaba no bienestar da Golada e que desde logo non fixo ridículo como fixo vostede por aí adiante, que se nombrou o nome da Golada, pero non por ben, por desgracia. Votamos. Votos a favor, comunidade autorita. Moitas gracias. Procedemos. Dar conta da dirección do... perdón.
a dar conta dos decretos da alcaldía celebrados desde a última sesión ordinaria celebrada. Seguimos. Eu aquí neste punto quería falar. Se ten algo que facer, sabe como funciona a sesión plenaria. No. Xa lo dixen en outros plenos. Deixeme dicir unha cousa Pero nada ten máis. que dicirlo cando ten que dicirlo. Por favor. Podo dicir unha cousa Por nada favor, máis? señora Seixas. Por favor, compórtese. Dar conta da liquidación do orzamento do 2020, remitida ao Ministerio de Facenda na data 8 de nove de 2021. Aquí damos a palabra ao secretario interventor. Simplemente que, como constado de documentación, que foi sometida en data 8 de setembro de 2021. Vale. Pasamos ao punto 9. Moción que presenta o Partido Popular de Agolada para garantizar a seguridade vial dos veciños e veciñas de Agolada. Ten a palabra, señora Seixas. Bueno, quero dicir que según o artículo 91 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locales, todos os asuntos se debatirán, no artículo 91, todos os asuntos se debatirán e votarán por el orden en que estuvieran relacionados en el orden del día. O sea, que usted non me deixou falar nos decretos e está incumplindo o reglamento, está incumplindo a lei. Bueno, pues Vostede verá o que fai. tráigame ese reglamento. No, o reglamento tiña que sabelo vostede. No tengo que No saber. momento que se senta Tengo que saber vos. no momento que se senta nesa silla, vostede é o que Por ten favor, que saber señora o Seixas, reglamento. quere ler a moción Sí. ou leo eu? Vamos a ver, eu aquí, en vez de lela, pido facer unha argumentación sobre ela. Por favor, argumente. Bueno, pois, nós tivemos coñecemento por parte de algúns veciños pois, que había unha falta de seguridade en algúns puntos do casco urbano, bueno, que se podía resolver con un paso de peóns. Posteriormente mantivemos unha reunión con eles. Realmente comprobamos aí in situ que efectivamente si necesitaban ese paso de peatóns. A raíz disso tamén vimos que aquí no casco urbano pois, tamén na estrada que vai a Rodeiro pois, tamén se necesita porque en toda a calle non hai ningún. Bueno, a raíz disso mantivemos unha serie de conversas ca Xunta de Galicia que nos trasladou que, que sí que podía ser viable. Entendemos que a raíz das xestións pois, que sí que se van a poder facer os pasos e por iso traemos a pleno esta moción. Pedro, conteste. Vamos a ver, na carretera de Rodeiro xa se mirou o paso de peatóns. Xa se mireron precisamente co vigilante e ali hai máis xente en contra do paso de peatóns que hai xente que o quere. Motivos, resulta que pola nova lei o paso de peatóns non pode estar cerca do cruce nin cerca da curva. Sí. Entonces, se montan un paso de peatóns, non se pode aparcar ao lado do paso de peatóns. E a xente non o quere porque hai uns negocios e non o quere, que o farei por veciños. Por iso non se pediu. Ese é o paso de peatóns que mirei eu. E do outro lado, Cambio do outro lado. o de Fonte de Cántaras, que se vai poñer. Para un momento. No Fonte de Cántaras, en primer lugar, Non nos consta esa petición. no es una moción. En primer lugar, las casas de protección oficial na Fonte de Cántaras nunca se deberían de haber levado para ali. Porque entendemos que dividiron o núcleo urbano de Agolada. Dividiron. Apartadas do pouco, construídas sobre unha fonte. Cabe mencionar que aí xa fixemos varias actuacións arranxando o rego de arriba, que cada vez que viña unha tormenta estaba inundado, según os veciños, algún veciño levaba 10 anos sin tocarlle. Tapamos os buratos que hai ali socavós por falta de... Levamos ali un arquitecto, cóstanos uns 220.000 euros arreglar aquilo debaixo das aceras, porque aquilo está mal construído. Entonces, pois, entendemos que esas casas nunca se deberían levar para ali. Ademais, queremos que renovar o saneamento, que xa ten dificultades. E tamén pola geografía
topografía do terreno. É moi incómodo tamén para a xente, incluso aparcar ali nos coches. Pero bueno, nós, na solicitude que llevamos a fazer a Xunta, irá acompañado tamén a limpieza dos laterais de enverredo, que fan falta, os taluces, que son un peligro tamén para varias casas desa estrada. Nós vamos a votar a favor esta moción. Porque entendemos que a seguridade dos vecinos é a seguridade de todos. Bueno, pois agradecemoslle que vote favorablemente, pero xe lle digo que xa traballamos no tema e que os pasos están vamos, xa comprometidos. Están comprometidos os pasos. E o goberno sin saber nada. O goberno do Concello da Bolada sin saber nada. Eu creo que nunha carretera que é da Xunta de Galicia, pois non sei se... Que pertenece, o sea, que pertenece á Xunta, que pertence á Xunta, pero está no Concello da Bolada, vostede xa traballou, non diga cousas que non teñen sentido. Págame ese favor, vale? Bueno, pues non votamos isto, por favor, vale? Votos a favor? Por unanimidade, moitas gracias. Pasamos ao punto número 10. Pode empezar. Pode empezar. Bueno, pois, expoñendo os motivos que a moción presentamos para a conciliación familiar e laboral a través da oferta de actividades extraescolares. Creemos que os centros educativos forman parte do día a día das familias e tamén poden contribuir a mellorar a conciliación laboral e familiar coa ampliación do seu uso para actividades extraescolares que complementan a actividade docente. Estas actividades extraescolares teñen a capacidade de mellorar o nivel educativo dos nenos e nenas e fan tamén que mellore a súa motivación cara ao ensino. Ademais, dependendo da actividade a seguir, tamén mellorarán aspectos como o traballo en equipo e as relacións interpersonais entre grupos de iguais, algo sin dúbida moi beneficioso para o seu desenvolvemento. Está comprobado tamén que as actividades extraescolares poden facer que mellore notablemente o rendemento escolar dos nenos e nenas, así como tamén outorgan ferramentas para poder xestionar e levar un control do seu tempo de ocio. Nas anteriores legislaturas dentro do Concello da Bolada financiábanse estas actividades extraescolares co fin de garantir o acceso de todos os nenos e nenas que estudian no CEIT da Bolada con unha moi boa acollida por parte das familias. Cada vez máis nais e pais, antes de elixir colexio ou centro educativo para os seus fillos, estudan non só a infraestructura e localización, profesorado ou programas de estudio. Moitos deles tamén teñen presentes outros aspectos como son as actividades extraescolares, algo moi importante a valorar tanto para os menores como para as familias. Ofertar estas actividades, ademais, ten moitas vantaxes, inclusive poñer o noso colexio nunha posición boa para competir coa oferta educativa do resto dos colexios lindantes. Neste senso, co fin de garantir unha verdadeira conciliación familiar e laboral de todas as familias da Bolada, creemos necesario implementar actividades extraescolares fora do horario lectivo. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular propón adoptar os seguintes acordos. Instar ao equipo de goberno do Concello da Bolada a que asuma as actividades extraescolares necesarias para poder mellorar a conciliación laboral e familiar no municipio de Bolada. Establecer unha estreita colaboración entre o responsable de educación e as nais e pais dos nenos do CEIT da Bolada co fin de escoller as opcións máis demandadas. Facilitar a creación e a organización da AMPA no Colexio da Bolada para planificar as actuacións a levar a cabo de maneira consensuada con interesados. Quero dicir, antes de que teña usted a palabra, que esta moción iba a ser presentada por Paula, pola nosa concelleira, que foi elaborada por ela, pero que porque vostede cambiou o día do pleno como é habitual, pois non a pode presentar ela, pero sí que quero reconocerlle o seu traballo. Moitas gracias, Paulo. Ás veces, tamén é sano, é bom, e tamén, nunca mellor dito, un voto de humildade, facía falta a todos, porque estar nunha posición leva isto, a acordarse agora do Colegio da Bolada. Isto jamás o pensarían as nais e os pais dos rapaces do Colegio da Bolada, cando precisamente levaron un colexio prácticamente para ali. E agora acordalles a AMPA, acordalles aí unha asociación nova que se criou. Pois, vostede, para a súa información, nós, a non ser que fixera xa como no outro lado, que xa ten todo trazado, os pasos de tietos e todo, pero bueno, se unha tienda aparte. Nós, aquí xa tivemos as nosas reunións co presidente. Ainda vamos ter unha aula despois do pleno, que
escribiu Mónica, e vamos ter agora outra reunión, os pasos a seguir, a ver en que maneira lle podemos axudar, e si lle vamos axudar a esa asociación, pero vamos axudar nós por iniciativa propia. Antes de que presentaran vostedes a moción, xa nos tiñamos contacto con eles. Mire, son mocións políticas, isto non nos leva a nada. Mas son mocións políticas, mocións que non teñen ningún crédito, solamente teñen crédito político. Non guardar aquí os rapazes, non forzarse para que quedaran aquí os rapazes, leválos para ali e agora queren axudar os pais dos rapazes porque están na oposición. Bienvenidos. Ten a palabra. Vamos a ver, nós o que pedimos é que o noso colexio sea un referente, que os pais de aquí da Olada, de Nais, non teñan que levar os nenos a outro colexio porque non hai actividades extraescolares pola tarde, porque durante estes anos acordaría agora, pero durante todos estes anos estábamos sin actividades extraescolares. Unha das, bueno, pues, das actividades que realizaba o anterior goberno era a de inglés, que, bueno, pues, os pais estaban moi contentos, e que, bueno, as actividades extraescolares agora pues, brillan pola súa ausencia, por iso nós queremos isto aquí. Isto non é político, isto é porque nós vemos que pode ser beneficioso para eles. Usted sempre está co do pasado, co de antes, pero céntrese no de agora, home, céntrese no de agora. Se usted lle parece ben facer as actividades extraescolares, votanos a favor da moción, pero é que isto xa o tiña que haber feito desde que entrou, porque se suprimiron as actividades extraescolares hasta agora. O sea, acordoulle agora, porque traemos a moción, acórdalle agora de que sí, de que, bueno, pois sí que vai a falar dos pais. Home, isto é que non se debería de haber deixado de facer desde que vostede entrou, porque antes sí se facía. Isto foi desde que nós nos tratamos. Hai que entender. Bueno, mire, señora portavoz do Partido Popular, se vostede pensa que temos aquí unhas instalacións que son un referente, pois entonces, independientemente, aquí na Bolada tiña que mandar Ramiro Varela Peón, e non os alcaldes para levar os rapaces para outros colegios, independientemente que foran do mismo partido. Aquí había un alcalde que tiña que defender a súa xente, os pais e os fillos que estaban aí no colegio, e apoiar precisamente as asociacións estas cousa que nunca se fixo, xa nin pensaba nada. E aquí se casa calquera outro alcalde e dice, traime o pai que deixaba yo e dice, por favor, non veñen aquí con sacarnos políticos, porque nós non somos políticos, teño dito, nós non somos políticos, somos xestores. E creemos que non nos estamos facendo tan mal. E eu para vostedes, cargo moito dicindo, para a inmensa maioría. A palabra, Por iso non me deixou, non me deu a palabra nos decretos, non? Porque está facendo moi ben e é un gran xestor. Creo que nos decretos se ve perfectamente o que vostede está facendo co Concello da Bolada, pero bueno, se usted non quere que fale nos decretos, por algo será, usted sabrá. Xa, o dos decretos vais a saber igual, porque, como ben sabe, a documentación é pública e o que vostede gasta tamén o van a saber os vecinos. O sea que, bueno, xa que usted non quere que fale nos decretos, non se preocupe que isto vai a saber igual. O gran xestor xa van a saber os vecinos. Perdone, estou falando gastamos o diñeiro, é o terceiro turno de palabras, mal non recordo. Nós gastamos o diñeiro en mellorar a vida por vecinos. Non o gastamos en festas. Bueno, nós aquí vamos a votar en contra, porque entendemos que isto é unha moción totalmente política que non leva nada, cando nós xa temos todo arranxado que a asociación, veñen vostedes e meten esta moción. Non o entendemos moi ben. Cando nós votamos en contra desta moción, porque entendemos, votamos, votos en contra, entendemos que é política. Votos a favor da moción? O sea, pido palabra. O sea, está en contra de facer actividades extraescolares. Non, estamos en contra de que traer vos esta moción. O sea, Vos podedes bater que xa temos todo no feito, vos xa o sabedes e todo, claro. Sabemos, sí. nós queremos unha moción para facer unhas actividades extraescolares no colegio, está dicindo que vota en contra. O sea, que Nós votamos en contra da vosa proposta, porque xa temos nos feito que a asociación, é tan bo de entender como iso. Paga un foco. Siguiente punto. A Bolada para a axuda económica dos veciños e veciñas vulnerados para o transporte de taxi a través dun bono taxi. Ten a palabra, señora Xeris. O Partido
Popular presenta unha moción para a axuda económica aos veciños e veciñas máis vulnerables para o transporte en taxi a través dun bono taxi. Nun concello como o noso, onde non estaba ao alcance de todos e todas o transporte público para desplazamentos, sobre todo para as persoas máis vulnerables económicamente que non dispoñen de vehículo propio e para os veciños e veciñas con dificultade de mobilidade e persoas maiores, dentro do PP da Golada buscamos conxugar a seguridade e mobilidade para as persoas máis vulnerables e a economía e empleo do noso povo, unir a necesidade social e a actuación dun sector imprescindible para a Golada como é o sector do taxi e que tamén foi moi castigado durante a pandemia, en especial no confinamento. Poñer o taxi a disposición dos máis vulnerables, servizo público é primordial para unha poboación rural dispersa e envellecida como a nosa para acudir ás consultas médicas, xestións no concello ou etc. para o que sea necesario. Con todo o anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular propón adoptar o seguinte acordo: que se aprobe un bono taxi para os veciños e veciñas empadroadas no concello de especial vulnerabilidade que sexa íntegro ou con copago, dependendo da capacidade económica dos beneficiarios e que poidan utilizar os taxis con licencia no concello da Golada. Termino, sí. A mí vexo que non estamos tanto do que pasa aquí neste concello. Porque ustedes dicen un bono taxi. É que nós non queremos un bono taxi para a xente. Nós pagamos o taxi. Os taxis levan a xente, traen aquí as facturas e nos pagamos as facturas. Pero non é un bono taxi, é a factura inteira, non é un bono. Fui vou a recordar o do bono bus. Bueno, e falando do bono bus, que sepan tamén que vai ser pensando nos máis desfavorecidos, que xa temos encargado un microbús, como prometemos, para facer varios recorridos, un día por un lado, outro día por outro, outro día por outro, e así, mientras non chega un microbús, pois seguiremos pagando os taxis que levan a xente que lles fai falta. Entonces, cando chega un microbús xa nós formalizaremos unhas rutas, por exemplo, o lunes pois, irá a Broncos, martes a Baíña e así. O microbús vai vir para o concello do Golada e vai ser para axudar os vecinos, claro que sí. Por eso entendemos que isto non ten sentido ningún, porque nós xa le estamos pagando os taxis, a xente xa non está pagando, non? Por que ven aquí con isto? Isto parece de lixo. Non sabe como funciona. Ou non sabía o que estaba pasando aquí antes. Ou mellor antes non o pagaban. Agora sí, nós pagamos de todo. Isto leva os asuntos sociales, ademais. Veña, ten a palabra. Vamos a ver. Eu sei perfectamente como funciona. Sei que está pagando a algunhas persoas por servicios sociales, pero con emerxencia social. Venen 7.000 euros para o concello da Diputación, pero isto veu sempre. E tamén o levaba servicios sociales, para que non vaya a decir ao mellor cousas que non deba de decir. Tamén o levaba servicios sociales, tamén se repartía por servicios sociales. Isto, claro que se pagan os taxes, pero é a través de emerxencia social. Eses cargos pues, deberían ir para outras cuestións e isto podemos facer desde aquí, desde a administración local e non gastar os cargos de emerxencia social pois para os taxis e axudar pois, económicamente pois, en alimentación ou noutra cousa que poidan necesitar. Por iso nós pois, traemos esta moción. Non sei que lle fai gracia. Termino. Desde logo, nós pois preferimos axudarlle aos nosos taxistas con este bono taxi, que eu non dixen que se lle pagara íntegro ou non, ou pouco pago, simplemente dixen que os beneficiarios que tuvesen máis capacidade económica, pois que se lle dea que teñan que poñer un copago e os que non, pois que se lle pague íntegramente. O bono taxi, bueno, pois iso se o leva a servicios sociales e eles decidirán pois como teñen que implementar. Eu, de logo, prefiro axudarles aos nosos taxistas e non utilizar outro tipo de vehículos para desplazar os veciños e discriminadamente, ainda por encima. Entonces, pois nada, eu creo que os nosos taxistas que son, xa non son moitos no concello e que o pasaron bastante mal durante a pandemia e que menos que, bueno, pues que se lles dé traballo. Con respecto ao microbús este que dice que vai a traer, vexo que usted está gastando a maus cheas. Sempre di que o Concello da Golada estaba en bancarrota cando vostede chegou. Gustaríame
que un día reconozca que era o que había aquí no Concello da Golada cando vostede chegou nas contas e de onde vai sacar os cartos para comprar o microbús, porque sempre está dicindo que non había cartos, pero eu vexo que vostede está gastando a maus cheas, o sea que de algún lado teñen que vir. Esperemos que algún día reconozca de onde venen. O pondivagar. Eso mismo. Ya está. Bueno, aquí non temos máis nada que obxectar, temos tamén que é unha moción sin sentido, que vamos a votar en contra, porque isto non ten sentido. Votos en contra? E votos a favor? Ben, empezamos con blogos e preguntas. Pode preguntar. Cando pensa entregarnos as dietas desglosadas dos membros do goberno no ano 2020? Xa se deu orden a Secretaría, intervención que tan pronto como a carga de traballo permita, que ya fagan chegar. Bueno, pero Segunda pregunta. non sei se podo responder a eso. Segunda pregunta, non perdamos. Vale, pode decirnos que pasou coa desaparición ou posterior recuperación das bombas e filtros da piscina? Sí, como xa lle dixi, xa lle respondemos no anterior pleno. Pregunta a Garda Civil, non lle vou decir nada. Terceira pregunta. Podo falar neste punto? Terceira pregunta. Señora, non perdamos o tempo, porque iso non Non quere deixar de falar, entón, Xa responder, non? estamos, non. Pode falar o que queira. Vale, pois entonces, Sí. podo decir algo? Pode decir. Vale, a Guardia Civil non foi quen denunciou este feito. Quen denunciou este feito é vostede. Vostede sabrá por que o denunciou e en que proceso está. Sí, pero eu non lle podo decir porque se denunciou o proceso está. Está que ser a Garda Civil, se o crei pertinente. Non, ten que ser vostede. Eu, Claro, vou é meter unha o investigación. representante do Concello. Faga o favor, faga o favor. Vale, Veña. non Terceira quere pregunta. decir. Que sucedeu para que a piscina estivera pechada gran parte do período estival? Pode explicarnos de onde viña a area atopada nas piscinas? Sí, podo, mire, con gran facilidade vai. Sabemos que unha parte da ría sí que foi botada con malas intencións na piscina, porque donde están os tubos de filtración, normalmente onde cae a area, e a ría hasta non o fixaron ni ben, porque a botaron nun sitio onde non están os tubos de filtración Claro, señor, porque se vai a liar, non? non, é imposible. Entonces, pois, tamén había pisadas na baranda, na barandilla, o sea, témoslo moi claro que unha parte foi intencionada. Entonces, sí que é certo que tivemos que cambiar os filtros, porque facía anos que a depuradora nunca se lle fixo un mantenimento. Entonces, incluso os tornillos dos filtros houve que sacalos a cincel dos irados que estaban, porque xa non tiñan nin cabeza, ou así do que tiñan. Cousa que creo que arranxaron as piscinas un ano antes da nos, que tiñan un plástico, que agora ou podemos recomendar nos están, verdad? Sí, é eso mismo. Mire, e houve algún problema con sanidade? Con sanidade, viñeron o de Na sanidade, piscina? viñeron o de sanidade, onde está esa pregunta? Non, porque... Onde está esa pregunta? A pregunta é que sucedeu para que a piscina Señora estivera... Seixas, onde está esa pregunta? Aquí. Non, aquí non está, onde Que está? sucedeu para que a piscina estivera pechada gran parte do período estival? A parte da area é outra pregunta. É outra pregunta, pois formule no próximo pleno. Que somos serios, Non empeza a cambiar de... No. Formule no próximo pleno que se lle contestará. Perfecto. Moi ben. Cuarta pregunta. A vostede parece que estar en Brocos ás 11 da noite co coche oficial do cal, por certo, pagamos todos o combustible e mantemento. É precisamente eso unha visita oficial ou para que deba utilizar o coche do Concello? Eu creo, cando vou ver obras ou visitar algún sitio tal, vostede parece que me vai venir a min ou a calquera de nós hora para regresar ao Concello ou para chegar a casa. Parece normal eso. Parece normal esta pregunta. Faga preguntas no sentido. E deixase fazer o ridículo aquí os negros. Faga. Podo falar neste punto? Pode decir o que queira. Mire, eu creo que un sábado ás 9 da noite e depois marcharse sobre as 11 ou 12 da noite non iba a ir usted ver ninguna obra. E sabemos perfectamente que usted anda co coche oficial como se fora personal seu. Entón, eu que lle pido desde aquí é que deixe de utilizar os medios públicos para o seu beneficio personal. Para iso ten que ter vostede un coche particular e usted aí, claro, pode facer o que queira, pode ir a festas onde lle dé a gana, pero desde logo non co coche do Concello. Vale? Pídolle iso, por favor, porque non temos por que pagar o
pois, nin os kilómetros, nin temos por que pagar o gasol, nin o mantemento do coche para que usted, para o seu beneficio personal. Para eso usted xa cobra un sueldo, que di que non é político, pero está cobrando do Concello da Balada. Os políticos fan eso, por facer unha xestión cobran, e usted xa está cobrando. Non as dietas. As dietas, que chaman dietas, unha cousa é cobrar os kilómetros, o coche teu, que é recuperar o dinheiro do Estado. E outra cousa son as dietas. Non se equivoquemos dietas. Vou recordar. E non queira confundir a nadie, porque non nos confundir. Sábados, domingos, vamos ver carreteras, vamos ver desbloques, vamos ver buracos para tapar. Inda onde cheguei de noite a casa, con Pedro, o meu irmão, ver os buracos todos de vestidos e por aí, porque agora mesmo estamos arranxando. Non me veñe decir a mí, por favor, o que temos que ver nós os coches do Concello, que nós sabemos moi ben. Tamén sabemos o que facían vostedes antes de estar nós no gobierno. Siguiente pregunta. Hai algún expediente no Concello de reparación da legalidade urbanística? Non temos constancia. Siguiente pregunta. Quen leva as redes sociais do Concello? Cal é o objetivo do contido das redes? A persona encargada de comunicación é o objetivo é informar de aspectos relevantes aos veciños. Siguiente pregunta. Podo decir algo neste punto? Pode. Pois sí, por suposto, as redes sociais do Concello para iso teñen que estar, para informar aos veciños de cousas que, bueno, pois que sexan do seu interés. Iso pareceme ben. Dende logo, creo que non estamos de campaña electoral a vostede, facendo comentarios que non debe de facer en certas publicacións, compartindo publicacións do seu perfil privado e discriminando incluso a los veciños que lle fan preguntas no Facebook e que non se lles contestan dependendo de que cor político sexan. Polo que pido que sexan máis independientes e que sexan obxectivas, desde logo. Que conste en acta, Eso pagámoslo todo. que conste en acta o que dixo a señora portavoz. Siguiente pregunta. En que punto están os trámites do Pexón? Pois mire, xa se mantuvo unha reunión con a empresa encargada, por favor, non seña incontinente. Non está... Oye, como estado. A ver se se dá controlado. Xa se mantuvo unha reunión con a empresa encargada, elaborou un informe para valorar a situación catastrófica na que encontramos o plan xeral, coa que nos topamos, para que agora o contratista se encargue de dar continuidade ao expediente facendo as modificacións que exigen os informes sectoriales. E cabe recordar, é unha boa pregunta, como se encontra o plan xeral, que desde o ano 2000 levamos con isto. É para poñer a documentación ao día, non houve que mirar nun archivero, ni nun queixón, ni nada, houve que mirar todo o Concello, porque en cada sitio tinha seu papel. Aquí sí que había un orden de plan xeral. Isto sí que facedes o orden de plan xeral, cando erades miembros do Partido Popular, e o Partido Popular mandaba que dixía, agora que tiña sin plan xeral por culpa vosa, e que viñades preguntaron agora aquí por plan xeral. Bueno, hai que ter así todo un pouquinho de descaro para fazer estas preguntas. Pero bueno, son preguntas que están no papel, e nos contestamos. Parece mentira, traen esta pregunta aquí. Esa palabra. Pois contestalas, e non vir ao pasado, porque, desde logo, non Bueno, vai nada. pasado é o Partido Falamos do Popular. pasado, como está agora? Esta pregunta, se esperamos aquí no pasado, o plan xeral estaba aprobado e non existía esta pregunta. Están a entender? Aquí había un abandono total. Estamos Do Concello, escoita, Estamos preguntando, non é... Pero a nós estamos Aqui respondendo. no ano 2000... Desde o ano 2000, o plan xeral do Concello da Balada está a iso, como está a iso? A ver se nos entendemos. Hai que razonar un pouquinho. Tu ben sabes que nós facemos todo o que podemos polo Concello da Balada. Sabes o mellor que ninguén. Tu eres o mellor, non sabes. Porque eu sei que os niños falan contigo. Eu falo os veciños e xa din isto, Claro, isto non hai por onde collero. non hai por onde coller o que. Eres un líder da terra. A ver, ten a palabra a señora Seca. Vamos a ver, eu polo que teño entendido ten
unha petición por parte de Patrimonio de documentación metido no seu caixón da alcaldía, leva máis dun ano e medio sin atender nin mandar a documentación. Entonces, por eso lle pregunto polos trámites do caixón. O sea, vostedes saben máis que nós logo, non? Se usted le interesara tanto, eu estou dicindo que teño entendido, quero que me responda. Pois entendeu no mal. Vale. Siguiente pregunta. Debido a que non vemos traballando a electricista do Concello, e hai outros electricistas traballando, houve alguna incidencia coa anterior, sigue se lle pagando, rescindiuse o contrato? Unha pregunta máis de Vamos a ver, señora. Aquí respetamos muitísimo neste Concello, neste grupo do Goberno, Partido Anticorrupción, respetamos muitísimo a xente traballadora responsable. Págase con grande orgullo a estas persoas que vemos que defenden o seu traballo, pero os que nos damos conta que queren cobrar sin facelo, pois non lle pagamos. Non lle pagamos porque non teñen que cobrar. Ese non debemos xugar, sin problema ningún. Pregunta contestada, verdad? Podo parar? Podo. Bueno, claro, como víamos que non había facturas, bueno, pero vostede como está acostumbrado a pagar as facturas 2 anos despois, incluso aquí a familia enrolada, que desde o ano 2019, 2020 non pagaba as facturas, pois por eso preguntábamos o do electricista. Pero, bueno, xa vexo que vostede, ainda que teña un contrato, non lle vai a pagar, e despois, bueno, veremos como se viu aí atrás as abogadas de Lalín, que vostede ten que acabar indo ao xulgado, efectivamente, a usted non lle importa, porque non lle sale do seu bolsillo. Pero resulta que pagar un abogado, pagar os intereses ás persoas que non lle pagan, un contrato que vostede mesmo firmou, eso non é serio. Porque os cartos non lle salen do seu bolsillo, xa salen das arcas municipales e dos impuestos que pagamos. Entonces, por favor, Vostede acusado de primeiro contrato, acusado de todo pues iso. pobre, porque usted non lo entregou aquí Eu entreguei. nun decreto da alcaldía. Como non vou a saber? Bueno, pues, vostede sabe moitísimas cousas. Sí, Alegro que gracias a Dios, sí, traballo. Bien, siguiente pregunta. Bueno, esta pregunta entendemos que non la responda por escrito por la Lei de Protección de Datos, pero bueno, Home, dous segundos, coño. formulo ya. Quen está dado de alta como voluntario de protección civil no Concello e asegurado ou coberto para desempeñar as funcións propias de dita agrupación? Teño aquí a resposta. Pues, por la lei de protección de datos non lle podo dar ese. Sí, no, sempre dixen. Vale, bueno, por outro, para que formalice unha pregunta. Porque, para que se comprometa vostede que me vai a dar a me lista. compromete. Siguiente pregunta. Pode dicirnos a data de cando fixo a petición a Augas de Galicia para arranxar un torno dun embalse de Brocos? Debería, vostede, nos un poquinho máis o día no tema de leis. Faga o favor, porque non perdemos o tempo aquí para estar traballando. O teniente agora podía estar por aí mirando un punto de luz, o Mónica podía estar mirando unhas facturas, Pedro podía estar mirando os baches, Norito podía estar mirando unhas entradas, e Coche podía estar aí nos tendeiros ou algún sitio traballando tamén. Sin embargo, estamos aí con estas preguntas. Mire, señoras e señores, agora os concellos teñen a competencia para a retirada de árbores mortas, retirada de obstruccións na canle, retirada de elementos que degraden ou contaminen o río, mantemento e extraccións oficiais de medición. E recordo que en Brocos repuñamos a barandilla, repuñamos podamos os árboles, segamos a erva, segamos as silvas, desbrozamos todo aquilo, recordo iso. Vale, despois, isto, unha vez feito, mándase unha declaración responsable Augas de Galicia do que fixemos, e xa estamos dentro da lei. Se vostedes ten, se poñer o día neso, háganme ese favor. Podo falar sobre este tema? Pode falar, sí. Por que lle dixo entonces a directiva do Mar do Deza que vostede estaba esperando polo permiso de Augas de Galicia para poder allanar ali o entorno de Brocos? Porque o dos árboles sí que é verdad que o Concello pode cortar os árboles sin permiso, pero allanar o entorno non. Ten que ser con permiso de Augas de Galicia. Pero vostede sabe que é... Non me interrompa que eu non me interrumpín a vostede. Quero saber porque entonces lle di que non pode facer nada ali de momento mentre non lle chegue o permiso de Augas de Galicia. Pero vostede sabe a petición que fixemos nós agora de Augas de Galicia, non a sabe, verdad? Augas de Galicia. Por eso lle estou dicindo. No, pero... Cando fixo a petición a Augas de Galicia? Está feita, pero vostede non lle vou dicir o que queremos facer nós en Brocos. Porque son capaces vostedes de obstruirnos a nosa petición. Pero eso non lle pido.
pedido. Eu estou Ben. pedindo a data de cando fixo a petición. Siguiente pregunta. Non, non interesa. Siguiente pregunta. Vostede perdeu a anualidade do Plan Marco do 2020 de casi, bueno, aquí non é casi, senón é que máis de 30.000 euros, e quedou de decirnos nos vindeiros plenos, isto xa fai uns cuantos meses, cales eran as obras que se iban a executar con eses cargos. Pois sí, unha pista ali en Carmuega, e perdeuse iso por problemas en Secretaría de Intervención. Solo a pista de Carmuela. Siguiente pregunta. Solo. Esa vai a facer con outros medios ou... Non se preocupe que esa cando viramos ele xa o decidimos. Siguiente pregunta. Fixo vostede alguna desinfección polo Concello nestas 30 horas da COVID? Por suposto que sí, hombre. Por suposto que sí. Puño sobre día tamén con iso. Con ola ou sin ola xa se desinfecta periódicamente cando se necesita. Bueno, moitísimas gracias por asistir, moitísimas gracias a todos. Levantamos a sesión. Podría vir a prensa un poquinho máis veces, porque sabes que este señor se comporta cando está a prensa diante. Pide máis veces. Non rompo bolígrafos. Sí, sí. Nin as uñas. Eu comporto que sempre igual. Non se poña de Pero usted puxo nervioso que aparece. Sí, claro. Cállala los ojos, mira. Sí, sí, sí. Que teña de verdade un bon día. Igualmente, E agradezco que de verdade as súas intervencións. Gracias. Moitas gracias.